noutra localidade ribeirán que logo ten festa tamén, a do Viño, a festa do Viño, en Cenlle, pois sí, toca a primeira fin de semana do mes que ven xa, así que desta fin de semana, en 7 días, aquí me comentaban que se celebrarán en Cenlle a festa do Viño. Pois non imos falar do viño de Cenlle desta vez, da súa festa. Non imos falar do viño, imos falar da auga. Sí, non imos falar do viño de Cenlle, que imos falar da auga de Cenlle, da auga municipal neste concello, desa polémica que imos actualizar, que, bueno, pois xa nos ocupou tempo atrás, fai meses atrás, xa o ano pasado, xa o ano pasado, recordaredes, non? Bueno, pois a donde irían parar eses diñeiros? Primeiro eran 70.000 euros, logo despois falábase de 200.000, ata 300.000 euros, que, bueno, pois non se sabía moi ben cal foi o seu destino, e aí andaba o Concello de Cenlle a voltas, bueno, pois tratando de aclarar todo este lío. Tamén aquí Pepe Veloso, alma mater referencia do Partido Socialista, podemos decir que un dos históricos do Partido Socialista en Cenlle. Pepe Veloso, moi boa tarde, Pepe. Hola, boas tardes. Viciños de Cenlle. Vamos a actualizar o lío, non? Sí, ainda sigue o lío, como poden saber Era mellor falar do viño, pero do viño que da agua, verdad, pero Cenlle, desde o 17, levamos falando coa agua moito tema atrás. Porque hubo moitas pérdidas, e agora, despois de tantos anos das pérdidas, metémonos... En fugas. As fugas, que sempre falamos, sí, e que están aí, pero agora o problema xa non foi as fugas, senón o problema foi o canon. É dicir, que durante todos os anos, desde que se fixo o tema da agua... O canon que o Concello ten que pagar á Xunta. Sí, que o pagan os veciños, non os veciños... o que o Concello cobra aos veciños. Sí. Bueno, solo os primeiros medio ano do bombeo foi cando se pagou o canon. Sí. Senón, hasta todas as fechas non se pagou o canon. Iso significou un montón de diñeiro que... Pero sí, non se pagou á Xunta, pero sí se cobrou aos veciños. Exacto, cobrouse aos veciños, e ese diñeiro non sei que se había que abonar a Aguas de Galicia, non a Xunta Aguas de Galicia, non se abonou. Eso significou que a Aguas de Galicia denunciou en Hacienda e o Concello de Cenlle tuvo que pagar unhas multas, que ainda a fecha de hoxe non se sabe ainda se hai algunhas que teñen que vir. Non se pode decir, outro día preguntaba a miña compañeira, a portavoz dos socialistas, se había algunha deuda máis, e a alcaldesa non sabe ainda. Bueno, a fecha de hoxe, outra pregunta que a compañeira lle fixo canto se leva pagado, levase pagado sobre 400.000 euros. Bien, aí hai solo que son 70.000 euros, presuntamente que os levou a auxiliar, que os pasou en transferencia, que eso está do xulgado, donde o Partido Socialista tamén está como acusación particular. Pero bueno, nos cada ano, desde que pasou isto, todos os meses, e por aí pedimos información ao Concello. A pouca que nos dá moi pouquiña, encontrámonos o outro día con outro problema. É dicir, o Concello cobrou dos veciños 775.000 euros. Ajá. Isto desde o ano, decías... Desde o 17. Desde o ano 17 ao 24, máis ou menos. Sí. Que é a información que nos diron a nós. Uns 7 anos. Sí. Aí, o Concello recibiu, cobroulle canon máis agua, máis o IVA, todo eso incluído, cobrou 775.900 euros. Con 98, porque nunca xa é xusto, vale? E o ingresado da conta de agua que ten o Concello, danos un ingreso de 594.366,48. É dicir, faltanos, que non sabemos onde están, ni nada, faltanos 181.539 euros con 50. Que esos, que hai un desfase, é dicir, porque se tú cobras, estés unha conta solo de agua, tiña que cadrar o mesmo que cobras... O que cobraches...
co que tes ingresado en conta. Ajá. Aí E encontrámonos o saldo que tes na o conta. saldo que tes. Aí encontrámonos con ese problema. Pero non só eso. As lecturas que se fixeron durante estes anos, a lectura que se fan cada 4 meses, Ajá. ten que haber un libro de lecturas para saber do Concello de Cenge son 978 abonados, Ajá. máis ou menos, por Sí. aí. E claro, cada abonado lase a lectura. Pero hai un problema. As lecturas, hai algunhas que están duplicadas. É dicir, que, por exemplo, hai algún abonado Sí. que durante os 3 trimestres, os 3 cuatrimestres, Sí, perdón, abonan o mismo. É rarísimo. Eu entendo que é moi raro A mesma cantidade. cantidad. Pero hai outros veciños destes que un ano desaparecen e por outro ano aparecen. O mínimo sempre hai que pagalo. Sí. Único, inda que non se gaste nada, que son 15 euros con algo. Eso hai que pagalo sempre. Pero hai algún veciño que desaparece un ano e Do por padrón. do padrón de agua non aparece nin co mínimo ni nada. E po seguinte ano aparece xa dado de alta pagando o mínimo. É dicir, que non entendemos. O único que pensamos é que do Concello de Cenge hai veciños que pagan a agua e outros veciños non pagan a agua durante estes anos. É o que estamos vendo agora. Claro, despois A xestión é directa, é Sí, municipal, hombre. é o Concello quen xestiona o servizo, vale? Non é como noutros concellos No. que temos o servizo pois axudicado a unha empresa Ahora- que quen xestiona. Ahora, Sí. desde este ano que se puxeron os contadores electrónicos e todo, ahora vai levar o de cobrar agua a Diputación, pero hasta a fecha quen o levaba era o Concello. O Concello directamente. Exacto. Eu digo, auxiliar, porque o cano, auxiliar de aguas, que é a que presuntamente levou ese diñeiro 70, non levou outro, ela, o seu deber, é dicir, mirar as lecturas, Ajá. poñelas do libro e cubrir o cano, pero o cano ten que ser firmado por a alcaldesa e pagado. Sí. Os presupuestos que nos daban todos os anos, que eran aceptados, son todos mal, son falsos, porque se faltaba pagar o cano, das contas do Concello tiña que haber máis diñeiro. Así enténdome que políticamente isto é unha falta de respeto aos veciños por parte dos 3 alcaldes que estuveron aí en esta época. Porque, oye, por o menos, cada ano os alcaldes terían que mirar as contas do Concello. Calquera veciño do Concello que faga a declaración, cada ano venlle do banco unha información do banco. Se non fai a declaración, igual. Así eu pregúntome quen recibía as informacións do banco, do saldo que había. Se do momento que recibía as informacións o saldo era alto, diríanse cuenta que sobraba diñeiro. Así, é dicir, o Partido Popular durante estes anos non vigilou nada, non eso, pasou de todo. A alcaldesa que temos agora cobra un sueldo, cobra por media xornada, non sei se anda a 2.700 euros por aí. Oye, terá que fazer algo, porque se solo ir ao Concello a firmar e non mirar dar a firma para que queremos dentro de pouco, para as próximas eleccións, que son po ano que ven, os veciños dirán para que vamos votar os políticos que se presenten, que quen deba o Concello son os auxiliares e os administrativos. Nadie máis, porque ele di, no, que a culpa é da auxiliar. No, hombre, no. Hai unha gestión política, hai un problema político. Esta alcaldesa, eu considero que se ten que dar cuenta que non vale para levar un concello. Pasando o que está pasando, oye, non se entera de nada. Calquera traballador que traga dunha empresa, e o jefe, que foi jefe dunha empresa, o responsable é o jefe. Se dunha empresa hai un fraude porque non se pagaron os impuestos ou algo, de quen é responsable? Do empleado ou do empresario? Sempre do empresario, porque é o que ten que firmar. E se a empresa non se pagou, ese é como mañá. Por exemplo, se están facendo as obras, obras en Fenlle. Ven diñeiro da Xunta, ven diñeiro do Estado, o diñeiro da Diputación, e a alcaldesa dille a auxiliar, mira, hai que pagar esta obra, aí tes o diñeiro.
Se a auxiliar non o paga, dentro dunhos anos, cando a empresa se reclama o diñeiro, de quen é culpa? Da alcaldesa ou dos administrativos ou auxiliares do Concello? Eu entendo que será da alcaldesa. Bueno, para aclarar todo este follón, constituirase unha comisión, non? No propio Concello, integrada polos grupos políticos. No, o único daquel que fora, non, o único que dixeron se estaban de acordo de poñer un abogado ao Concello para representalo. E, bueno, os grupos acordaron que, donde agora, do xulgado, nós, o Partido Socialista, presentouse como acusación particular. Pero aí, polo que podemos saber... Todo isto arrancou xa o ano do pasado. mes de noviembre, outubro do ano pasado. Xa pasa 7 meses, 8 meses. Pero, polo que nós temos información, é que parece que o Concello único que está indo é contra o tema solo da auxiliar. É dicir, que a auxiliar son presuntamente os 70.000 euros. Sí. Pero a pérdidas outras, a mala gestión política, non o pode pagar a auxiliar solo. Aí hai unha mala gestión do Partido Popular que o que ten que pagar as consecuencias. E non diu a fecha doxe aos veciños, non lle deba comentado nada. A alcaldesa di, no, está do xulgado. Bueno, pero que está do xulgado? Do xulgado o que eles denunciaron que foi os 70.000 euros, pero non hai máis. Porque nós, o Partido Socialista, pedimos unha auditoría. E negaron-a. Por que non se fai unha auditoría? É porque hai algo máis, ou... Bueno, pois así están as cousas a día de hoxe, polo que vemos tampouco en sede xudicial, bueno, pois a xustiza xa sabemos que non é rápida, pero que tampouco se avanzou máis da conta. Non, porque é o que dicimos, hai único, hasta a fecha non hai nada, único, aparte, o único que se está facendo é que o Concello denunciou a auxiliar, pero non, claro, porque eles non se denunciaron a eles mesmos, pero que vamos poñer que o Concello que gane do xulgado é que a auxiliar devolva os 70.000 euros, pero o perjuicio dos 400.000 euros, quen os ten? Eu entendo que os 400.000 euros, o perjuicio ese, que é o perjuicio grave para o Concello de Celle, terá o que pagar o Partido Popular. É dicir, quen tiña que mirar as contas e quen tiña que controlar a auxiliar é a alcaldesa, porque para iso se puxo un sueldo, porque senón que nos explique por que puxo un sueldo. Nós nunca, en eso a portavoz do socialista votou a favor para que nadie diga que cobrar sueldo, porque eu entendo que toda persona que traballa ten un direito de cobrar, tanto que sea político como non. Ora, tes que demostrar que o traballaches. Ahora, se tú perdes 400.000 euros aí, tamén tes que dicir, oye, que eu estou cobrando un sueldo, non cumplín co meu traballo. Así, un mínimo, terei que explicarle á xente que fai o problema. E se me teño que ir, ireime. Tampouco tendes datos concretos, actualizados, sobre eses pagos, mesmo tamén as correspondentes sancións que o Concello de Celle, bueno, esas contas pendentes con Augas de Galicia. No, o único que eles nos dicen que a fecha doxe se pagaron 400.000 euros. As transferencias a presunta auxiliar, ese sí que nos diron a conta do banco, e aí comprobamos que hai unhas transferencias, non sabemos a que nombre son, e le din que é a nombre da auxiliar de Aguas, esas foron as que pasaron po outra entidade, é dicir, da entidade de a banca pasaron po Banco de Bilbao. Hasta aí sabemos. Despois, dai, pedímoslle os abonados, nombre dos abonados, as remesas, porque o Concello ten, aquí hai un tema que son o que son as remesas. As remesas de agua son as que están domiciliadas. E despois hai os que son o contado. En remesas hai anos de devoltos de 1.000 euros. Non sabemos se volveron, non se volveron porque non salen aí os contado gastos. Son usuarios, veciños que pagan no Concello. Exacto. E as remesas son todos que teñen domiciliados. Así, as remesas tamén, encontrámonos con problemas das remesas tamén. As remesas pásanse, a agua cóbrase cada 4 meses. Así, as remesas o normal
é que se pasaran todas as domiciliacións dunha vez. En este concello pásase, as remesas divídense. Unhas páganse un día e outras páganse outro. E as que veñen de volta, que non pagaron, que por eso a banca nos cobra, despois non se mandan a cobrar de novo. E a esta fecha non sabemos a xente canto debe. E se o que falaba antes, hai xente que pagou e hai xente que non pagou. Que iso é o que teñen que saber os veciños. Que aí non é só a pérdida de 400.000 euros, é que non sabemos eses 181 poden estar dun calquera outra conta, pero tiñanos que dar a explicación e a fecha hoxe non a diron. E non só non a diron, senón non miraron isto. Eles, isto a nos dironos as remesas máis o que había ao contado, e nós encontrámonos con esta diferencia. Eles non se encontraron. Oye, é vergonzoso que na fecha de hoxe que non se encontraran. E claro, hai outro problema. A secretaria que estaba anteriormente foise outro concello. E quedamos uns meses sin secretaria. E agora veo outra nova secretaria. A nova secretaria di, mira, eu sei daqui para diante. O que pasou antes non o sei. Así, claro, nós pedimoslle información ao concello, dánola a contagotas, e só nos diron isto, e non nos dan toda a información. E claro, en cuanto non nos digan información, non sabemos todo o que está pasando aí. O máis normal, xa o pediu o Partido Socialista, é fazer unha auditoría. E señora alcaldesa non ten ningún problema que faga auditoría, non é tampouco tanto costa fazer unha auditoría do concello, para que os veciños sepan o que pasou. Porque hai máis temas, hai temas de pagos da Hacienda, que non se pagaron, que tamén os tiña que pagar que ellos deixaban pagar a auxiliar. Así, bueno, a mí hai que mirar todo eso, a ver se non é o da agua, se hai que non se pagou a Hacienda e todo. Así, mellor solución, auditoría. Pois esa é a petición, en definitiva, non? A petición que non é outra senón que o Concello de Cenlle encargue unha auditoría externa. Exacto. Bueno, pois para aclarar a xestión económica toda e financeira do Concello de Cenlle nos últimos anos e tamén a expensas, agardando tamén, bueno, pois ese procedemento xudicial concreto para a xestión económica e fiscal do Servizo Municipal de Auga. Bueno, eu para terminar, agora, é dicir, vamos seguir pedindo máis información, sempre que teñamos información, darémosla dos medios, sin problema ningún, o que estuvemos parado un pouco porque non había secretaria, tivemos solo esta información. Eu penso que nos darán máis información. E o que salga do tema xudicial, nós como acusación particular que estamos aí, tamén comentaremos todo. Ahora, isto, para un concello que ten un presupuesto, mínimo este ano, de 1.300.000 euros, que estamos falando entre pérdidas, desde que empezou o bombeo, entre isto, non sei que rozamos 700.000 euros, casi é o presupuesto dun ano. Pois, máis nada, moitas gracias por esta visita aquí ao representante do Partido Socialista en Cenlle, Pepe Veloso. Seguiremos en contacto. Vale, gracias. Ata a próxima. Vale, gracias. Ata a próxima. Vale,